Ola, son Nerea, a nutricionista de Federación Alcer Galicia. En este vídeo vou vos explicar a dietoterapia básica de ERCA, basándonos principalmente na ingesta de proteínas, no consumo de alimentos segundo o seu contido de fósforo e potasio e na ingesta hídrica. A enfermidade renal crónica defínese como unha alteración estrutural ou funcional dos nosos riles alo menos durante 3 meses, ou unha filtración glomerular por debaixo de 60. ERCA son as siglas de enfermidade renal crónica avanzada, isto é, cando a filtración glomerular descende por debaixo de 30. Cal é a dietoterapia a seguir en ERCA? En ERCA, a dietoterapia susténtase baixo 4 piares. O primeiro, levar unha dieta hiposódica ou sen sal. O segundo, levar unha dieta baixa en proteínas. O terceiro, levar un control analítico dos nosos valores sanguíneos de fósforo e potasio. E por último, levar a cabo unha alta ingesta hídrica. As proteínas son macronutrientes que se encontran principalmente en alimentos como carne, peixe, ovos, legumes ou lácteos. En ERCA, as recomendacións da ingesta proteica son de 0,6 gramos a 0,8 gramos de proteínas por kilogramo de peso, é dicir, recomendacións inferiores ás da poboación xeral. Unha forma de controlar a nosa ingesta proteica é empregar o método da man. Desta forma, unha ración de carne non debería de ser superior á palma da nosa man, e unha ración de peixe non debería de superar a nosa man enteira. Por outra banda, en ERCA debemos de controlar os valores analíticos de fósforo e de potasio, que deben de encontrarse dentro dos seus límites establecidos. Se os valores sanguíneos de fósforo e potasio se encontran dentro dos seus límites, poderemos ser moito máis flexibles. Pero se estes valores se encontran por enriba dos límites establecidos, que é algo moi habitual nas persoas que están en ERCA, pois deberemos de consumir preferentemente alimentos de contido baixo en fósforo e en potasio. Desta maneira, unha regla que eu propoño é os alimentos de contido baixo consumilos a diario, os alimentos de contido medio consumilos de 2 a 3 veces por semana e os alimentos de contido alto consumilos unha vez a semana ou menos. O fósforo é un mineral que se encontra principalmente en alimentos proteicos. Unha das principais causas dun fósforo alto son os lácteos. Por iso, os lácteos que se recomendan son principalmente os lácteos frescos e o natural, como poden ser o queixo fresco de Burgos ou o iogur natural. Por outra banda, os queixos menos recomendados son os queixos curados, que teñen maior contido de fósforo. Ademais, as leites vegetais, como a leite de améndoas ou a leite de coco, tampouco se recomendarían, polo seu contido excesivo tanto en fósforo como en potasio. En canto ás carnes, pódese tomar calqueira tipo de carne sempre cando esta sexa magra. Por exemplo, cerdo, tenreira, polo, pavo. Débese de evitar as partes viscerais da carne e tamén carnes procesadas, como poden ser os friames e os embutidos polo seu exceso de aditivos de fósforo. En canto ás legumes, a recomendación principal é consumir as lentellas, as fabas e os garabanzos que veñen xa cocidos en botes de cristal, debido a que estos teñen un menor contido tanto de fósforo como de potasio. En canto aos peixes, debemos de saber que hai 6 que teñen contido alto en fósforo, que son o centolo, a lubina, a anguía, a vieira, a sardiña e o arenque. Polo demais, debemos de variar o consumo entre todos eles, priorizando os peixes frescos ou conxelados, pero na súa versión ao natural, e evitando as conservas en lata, debido a que estas teñen maior contido de fósforo. Por outra banda, o potasio encontrase principalmente en alimentos como froitas e verduras. En canto ás froitas, debemos de consumir principalmente as de contido baixo, como son a pera, a mazá, o mango, os arandos e toda a froita que ven en conserva, eliminando sempre o almíbar ou o xugo da lata. En canto ás verduras e hortalizas, recoméndase principalmente as verduras conxeladas e as de bote, tamén debido ao seu menor contido de potasio. Ademais, aquí en Galicia debemos de ter especial cuidado coa pataca polo seu excesivo contido en potasio e evitar tomala a diario, e tamén con alimentos moi empregados como é o tomate triturado.
Tamén debemos de saber que existen unhas técnicas culinarias descritas na diapositiva que eliminan ata o 75% de potasio dos alimentos. Isto implica que se un alimento se encontraba na columna de contido medio, desta forma pasaría a ser de contido baixo e poderíase comer habitualmente. En canto a ingesta hídrica, en ERCA recoméndase un consumo de auga abundante, aproximadamente de 2 a 3 litros diarios. Esta é a información básica de dietoterapia en diálise. Se tes algunha dúbida, contáctanos a través de Federación Alter Galicia ou nos diferentes alceres provinciais.